resulta que eu nunca cambiei. É a sociedade a que cambia, que me ve distinto. Vale, non cola, non? Pois si, isto cambia un pouquiño. Comezando polo nome, que como era en galego, pois chamase Eu Nunca. E por que non haces en gallego? E por que non? Que é unha forma bastante axeitada de responder en galego. Outra novidade, nova sintonía. E outra novidade é que agora me poderán ver en vídeo polo YouTube. Había necesidade? Non, a verdade é que non. Que o YouTube, iso é moi de millennials, pero eu máis ben son da parte vellenial. Así que lle seguirei tratando de vostede. Porque non por moito youtubear hai que perder os vos costumes, as boas formas, hombre. Suscríbanse. Ainda así, non se ben preocupen, que o que ven sendo a análise da vida estas cosas sigue sendo do xénero idiota. Eso non cambiou. Así que isto muda un pouco, pero non tanto. É como Bola de Dragón, ou Bola de Dragón Z, ou Bola de Dragón GT, que ao final todos chamábamos Son Goku, era o mesmo. Ou como a filla do abogado de Pratos Combinados, Paula Barreiro, que comezou sendo interpretada por Cristina Castaño e despois dun capítulo para outro foi interpretada por María Castro. E o que tiñan en común Cristina e María eran basicamente que as dúas tiñan o cabelo vermello e para de contar. Perdón, meso. Debe ser cousa do que lle botaban as tapas do bar suizo, unha cousa destas. Ao final unha rematou en La que se avecina e a outra en Sin tetas no hai paraíso. Ao final iba a acabar falando en castarro, ves? En fin, que como é o primeiro día e estamos tamén en comezo de curso, xa saben que ese de dar materia no primeiro día está feo, senón que lle lo digan aos do congreso. Así que, ata o vindeiro xoves. Suscríbanse.